Imos paso a paso. Pasos para interpretar un corte xeolóxico. O primeiro de todo, establecer a orde dos depósitos. Indicar o tipo de rocha, para iso sempre se vos dará unha lenda. Datar se é posible cada estrato. Lembrade, con fósiles guía, en algúns casos na lenda xa vos dirá directamente pois do mesozoico ou do paleozoico ou de cando sexa. Indicar o ambiente de cada estrato, simplemente poñer se é mariño ou se é continental, poder poñer cunha M e unha C nada máis. Identificar todo o que vemos, identificar discordancias, identificar fallas, identificar intrusións, pregues, erosión, todo o que estuvemos vendo que podía haber, pois ver se existe, se non existe, a quen afecta e a quen non. E despois explicar os eventos por orden cronolóxica. Imos ver un par de exemplos. O primeiro, pasiño por pasiño, e o segundo, un pouco máis rápido. Exemplo número 1. O corte que víamos ao principio. Pois lembrades, de 1, 2, 3 e 4. Vale, o primeiro, depósito. A orde vai a ser primeiro 1, despois 2, despois 3 e despois 4. Porque vos lembrades que se non tiñamos outra información, asumíamos sempre abaixo o estrato máis antigo e, a medida que imos subindo, os máis novos. Vale, tipo de rocha e ambiente. Para isto utilizamos a lenda. A lenda xeral para todos os cortes é estándar, a non ser que vos diga outra, que é esta de aquí. Entón, miramos esta capa de aquí de abaixo, calizas. Calizas en castelán, calcárea en galego. Seguinte capa, a 2. Esta capa 2, esta, arcillas en castelán, arxila en galego. Seguinte capa, ainda que aquí non ten puntiños, sería esta, toda branca con puntiños, areas. E por último, a 4, que tedes aquí, sería as areiscas. Ten liñas, vale, e puntiños no medio. Que ambiente? Decíamos sempre que asumimos que é un ambiente mariño porque é onde se depositan mellor todos os sedimentos. Así que estes tres que eran concordantes, ambiente mariño. As areiscas lle poño terrestre e lle poño unha interrogación. Por qué? Porque se vos fixades, aquí tuvo que haber unha erosión. Aquí non está este pico das capas e, sobre todo, faltan as areas deste lado, non? Vale, pois entón aquí claramente houbo unha erosión. Ao haber esa erosión, sabemos que tuvo que ser en ambiente terrestre, polo que se produciu unha que? Unha regresión mariña. O mar se retirou. Polo tanto, se non nos dan outro dato de que teñamos que volver a un ambiente mariño, como por exemplo, por un tipo de fósiles, como os trilobites, por exemplo, que vivían en ambiente mariño, pois non temos por que volver. Vale? Un ambiente mariño cunha transgresión. Así que, como non temos ningún dato que nos indique mariño, seguimos en terrestre. Datalo? Non podemos. Temos fósiles? Non, non temos. Así que non podemos datalo. Bueno, seguimos. Imos ver que cousas vemos. As cousas que vemos son erosión, pregamento e unha falla. Esa erosión vémola en dous sitios. Unha xa comentamos, que era aquí, faltaban capas, vale? Aquí e aquí. E outra por aquí arriba, vale? Se os fixades esto de aquí, así con forma ondulada, tamén indica que houve erosión. Un pregamento, tamén o comentamos antes, non están rectas, estas non están horizontais, están curvadas, así que houve un pregamento. E por último, unha falla. En este caso, se vos fixades, esta parte de aquí subiu polo plano de falla. Se sube polo plano de falla, raro. Eso era inverso, polo tobogán sempre para baixo, acordadevos. E agora imos a ver a que afecta cada unha destas cousas para poder ordear. Xa falamos un poquinho desto antes. A que afecta o pregamento? A 1, 2 e 3. A estes tres. A falla? A todo, xa comentábamos antes. E as erosións? Pois depende. A primeira afecta a 1, 2 e 3, esta que evidenciábamos aquí, e a segunda afecta a todo o que xa había antes. Vale, imos ver como creamos agora, entón, esa historia xeolóxica. Podémola describir completamente e escribila ou simplemente facer un esquema. Este esquema despois poderíamos narralo, se queredes. Que representa este esquema? Depósito das diferentes rochas, por orde, indicar que tipo de rocha é, indicar o ambiente, decir todo o que estuvemos vendo, e indicar que pasou e cando. En todos os cortes xeolóxicos acabamos en hoxe, na actualidade. Sempre asumimos que
esa situación do terreno, do terreo, a vimos a día de hoxe. Entón, aquí temos primeiro o depósito da calcárea nun ambiente mariño, despois o depósito da arxila nun ambiente mariño, posteriormente un depósito de area nun ambiente mariño, e estas tres capas sufriron un pregamento. Despois produciuse unha transgresión mariña que permitiu a acción dos axentes xeolóxicos externos, neste caso o vento, por exemplo, e o vento levou a cabo unha erosión que eliminou parte desas capas. Despois desa erosión, depositouse areisca nun ambiente terrestre ou continental e posteriormente se produciu unha falla inversa e erosión de novo. Fácil, non? Vale, imos a ver un poquinho máis complicado. Segundo exemplo. Vemos que temos diferentes depósitos de rochas que nos indican xa paleozoico ou mesozoico e que estas capas se repinten deste lado. É dicir, esta é unha falla, isto caiu por o plano de falla, isto subiu. O primeiro que teñamos que facer era ver que tipo de rochas eras. Se utilizamos a lenda que vos dixen antes, vemos que estos son gneises, estos son areiscas, calcárea, arxila e calcáreas outra vez. E que isto de aquí son conglomerados. Como estos son gneises e unha rocha metamórfica, lembrade que non podíamos decir que se depositan as rochas metamórficas, e que sí que se depositan sedimentos, que van dar despois lugar a gneises. Onde se depositan estes sedimentos? Nun ambiente mariño. Estes sedimentos de ambiente mariño, durante o paleozoico, van a sufrir un pregamento, vedes que todo isto está pregado, vale? E metamorfismo que dá lugar ao gneis. Aquí sí que indicamos. Como esta zona de aquí está erosionada, aquí hai unha discordancia angular con paleorrelevo, temos que decir que houve unha regresión mariña con erosión para que pudera quitar parte desa rocha, vale? E posteriormente vamos a poñer unha transgresión mariña. Por qué? Porque é moi pouco probable que se depositen esta tal cantidade de rochas nun ambiente terrestre, vale? Ou continental. Entón, o que imos a facer é poñemos todo eso aquí en esta zona e continuamos. Posteriormente se depositan xa no mesozoico areiscas, calcáreas, arxilas, calcáreas outra vez e paramos aquí porque volve a haber unha discordancia. Pasou algo polo medio. Ese algo que pasou foi un pregamento, vedes que isto non está horizontal, e unha falla. Como este lado de aquí, que é o que caiu polo plano de falla, podemos decir que é unha falla normal. E ademais, tamén se produciu unha regresión mariña. Por qué? Porque todo isto é unha evidencia da erosión que se produciu aí. Así que o seguinte, xa estamos en un ambiente terrestre. Os conglomerados se depositan nun ambiente terrestre. Outra forma que temos de saber que é un ambiente terrestre é que esta forma en U de conglomerados e aproveitando un corte dunha falla é moi, moi, moi habitual dos ríos. Os ríos normalmente aproveitan planos de falla para poder discurrir por eles e van depositando os seus sedimentos. Con isto, teríamos xa a historia xeolóxica do noso corte. Agora, vos toca a vos intentar.